Ben, bo día. Bo día a todos e a todas. Imos a dar comezo ao pleno extraordinario a solicitude dos concelleiros e concelleiras membros do Grupo Municipal do Partido Popular. Falta Raimundo González Carballo, que está nunha mesa de contratación, pero podemos ir empezando. Punto único do orden do día, que hai que ratificar a urxencia. Señores portavoces, sin problema. Debate sobre o problema de convivencia cidadá e inseguridade en Pontevedra coa aportación de propostas dos tres grupos políticos da Corporación Municipal para a adopción de medidas políticas reais e efectivas para atallalo. Señor secretario, non ten dictamen. Por lo tanto, dámoslle a palabra ao señor Rafael Domínguez Artime. Muchas gracias. Buenos días a todos. Hoy estamos aquí en este pleno extraordinario que ha solicitado el Partido Popular. Y el motivo de la solicitud de este pleno extraordinario no es otro que el de analizar en este pleno, casa de representación de todos los pontevedreses, la situación de problemas de convivencia que venimos denunciando desde hace al menos 2 años y que lamentablemente han culminado con una pelea a navajazos en plena plaza de Barcelos entre dos bandas juveniles. Pelea a navajazos en la que al menos 6 jóvenes se atacaron con arma blanca, generando heridas de extrema gravedad a 2 de ellos y leves a un tercero. Pelea a navajazos que se produce en uno de los lugares donde veníamos avisando que había conflictividad. Pelea a navajazos que se produce para espanto de todos delante de jóvenes y de niños que acababan de llegar de una excursión. Y pelea a navajazos que situó a Pontevedra, para vergüenza de todos, en el foco mediático nacional. Toda España vio que en Pontevedra hubo una pelea a navajazos. Y lo primero que quiero decir, y lo dije en su momento y lo reitero ahora, es que Lores debe dimitir. Lores tiene que irse a su casa. No debería seguir ni un minuto más como alcalde de Pontevedra. Y voy a explicar por qué. Estoy seguro que algunos, como el señor Mosquera, que últimamente la está liando bastante, estoy diciendo que algunos de ustedes dirán que una pelea a navajazos es una exageración, que puede pasar en cualquier sitio. Y es cierto, puede haber hechos puntuales en los que puede haber una pelea de forma aislada. Pero es que aquí se veía venir. Aquí lo avisamos por activa y por pasiva, desde el Partido Popular. Y dijimos en numerosas ocasiones que si no se tomaban medidas, algo iba a suceder. Y se nos dijo, en primer lugar, que el Partido Popular, que éramos unos exagerados, que es lo que dicen siempre. En segundo lugar, que en Pontevedra no hacía falta tomar más medidas de seguridad. No hacía falta hacer absolutamente nada, porque Pontevedra era muy seguro. Les faltó decir, sinceramente, que el Partido Popular en el tema de seguridad propagaba bulos. Pero es que ahora, si antes teníamos motivos para exigir una dimisión, ahora tenemos más. Antes era por no querer ver el problema. Desde el Ayuntamiento de Pontevedra no quisieron ver el problema a pesar de las reiteradas advertencias, no solo del Partido Popular, sino más. Pero es que después, al día siguiente, se mintió a todos los pontevedreses al decir que en Pontevedra no había constancia de la existencia de bandas juveniles. Por lo tanto, primero se faltó a las competencias que debían tener y, segundo, se mintió a los pontevedreses. En nuestro ADN, el ADN del Partido Popular, está la seguridad de los ciudadanos. Sin seguridad no hay libertad. Es uno de los elementos básicos que tenemos y en los que creemos desde el Partido Popular. La seguridad para la gente es algo absolutamente primordial para nuestro partido. Y desde el Partido Popular de Pontevedra alertamos en innumerables ocasiones de que algo grave iba a suceder. Todos los que siguen al Partido Popular me han escuchado decir en los últimos tiempos que un día iba a haber una desgracia. Todos los que siguen la vida política de la ciudad saben que hemos dado innumerables ruedas de prensa avisando de los grandes problemas de convivencia que había en la ciudad, sobre todo en determinados lugares céntricos, sobre todo en determinados sitios que vinimos denunciando. Todos los que saben de la actualidad política lo sabían. Lo sabían los vecinos que nos trasladaban día tras día la angustia que les generaba en numerosas ocasiones ir a determinados sitios. En general, nos hablaban de sitios tan emblemáticos como la Herrería, como Barcelos, como nuestro casco histórico o como el barrio de Campolongo. Por lo tanto, los vecinos eran los que nos decían, y nosotros hacíamos de altavoz, que iba a haber una desgracia. Nosotros escuchamos a los vecinos, al contrario del gobierno de Lores, que andan encerrados en su despacho. Lo sabían también los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, que han reiterado lo mismo que decimos nosotros. ¿Pontevedra ahora es una ciudad segura? Sí, pero está en riesgo, si no se toman las medidas correctivas, de dejar de serlo. Lo sabían las asociaciones de vecinos, que en cada reunión que teníamos nos trasladaban los enormes problemas de convivencia que se estaban generando y, lo que es peor, nos trasladaban que habían acudido al Concello en numerosas ocasiones y no se hacía nada. Lo sabían los que tienen un comercio o trabajan en la hostelería en el entorno de estos puntos conflictivos y nos hablaban de amenazas reiteradas con cuchillos, de cómo les increpaban de forma reiterada y decían que hablaban con el Concello y les contestaban que no hacía nada. Lo sabía todo el mundo, menos Lores, que decía reiteradamente que no pasaba nada. Lores no puede decir que no tuviese los avisos necesarios, porque le avisamos nosotros, los vecinos, los comerciantes, la hostelería, los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, y simplemente si se hubiese dignado a dar un paseo por determinadas zonas, se hubiese dado cuenta de la realidad con sus propios ojos. Desde el Partido Popular avisamos y alertamos por activa y por pasiva. Pedimos medidas, pedimos mejoras en la policía local, incremento de recursos humanos, incremento de recursos materiales. Se nos dijo que no y prácticamente se congelaron en dichos presupuestos. Solicitamos algo tan básico como la mejora significativa en los presupuestos del Concello en servicios sociales. Es absolutamente necesario ayudar a determinados colectivos. Estamos a la cola del gasto social en las ciudades, en las capitales de provincia de España, y se nos dijo que no y se congelaron prácticamente las partidas en este presupuesto, en esta partida. Solicitamos la convocatoria de una Junta Local de Seguridad Ciudadana y poder participar en ella, y se nos dijo que no, que estaba todo bien y que el Partido Popular éramos unos exagerados. Solo la hacen para el teatrón. Solicitamos que se tomasen medidas y no se tomó ninguna. Todos sabemos que si el médico te dice que dejes de fumar porque es malo y tú sigues fumando y después aparece una enfermedad pulmonar, la culpa no es del médico que avisa, la culpa es de que hace el caso omiso al consejo médico y sigue fumando sin tener en cuenta los problemas. Pues Lores siguió fumando con la seguridad ciudadana. Desde el Partido Popular hemos avisado reiteradamente y han hecho caso omiso de todas nuestras advertencias. Pero si lo que sucedió antes, repito, fruto del agotamiento, de la falta de empatía con los pontevedreses, de la falta de empatía con esas personas que no pueden pasear delante de sus calles a determinadas horas o personas que pasan miedo, o fruto de la incapacidad de ver lo que todo el mundo veía, y sobre todo fruto de la falta de medidas, pero digo, si lo que pasó antes, esa pasividad fue grave, lo de después casi fue peor. El alcalde estuvo 14 días callado. Yo no digo que tuviese que interrumpir sus vacaciones, Dios me libre, pero creo que todos echamos de menos unas declaraciones y ahora mismo con la tecnología por WhatsApp las puedes mandar. 14 días callado y escondido no es lo que esperaban todos los pontevedreses ante las imágenes tan terribles que hemos tenido. Podía haberle dicho cualquier cosa a los pontevedreses, pero prefirió callar y esconderse. Prefirió esconderse detrás de la concejala de Seguridad Ciudadana. Repito, no tenía que interrumpir sus vacaciones, pero podía mandar un audio para explicarle a los pontevedreses cuáles eran las medidas que iba a tomar. Y no sé si le contaron que hubo una rueda de prensa que fue un esperpento. Salió la concejala de Seguridad Ciudadana y el jefe de la policía local diciendo que era un hecho aislado y que no les consta que sea una dinámica que se pueda repetir. No entienden, no quieren ver el problema y así es muy difícil que llegue la solución. Cuando el fumador no entiende que fumar es un problema y sigue fumando y no hace nada, la solución no llega y aparecen los problemas. Y lo que vino a decir el gobierno local, con su concejala de seguridad a la cabeza, que también dijo, primero, que la seguridad ciudadana no es materia de la policía local, hay que enterarse un poco, por lo menos cuando eres concejala de Seguridad Ciudadana, de cuáles son tus competencias, dijo que estaba todo bien y que este era un hecho aislado. Pero es más, se nos dijo que no tenían constancia de la existencia de bandas juveniles en Pontevedra. Y yo afirmo que engañó deliberadamente a los pontevedreses una vez más. Porque mientras se nos decía que no había bandas juveniles, también nos decían que hacían el seguimiento de esas bandas juveniles desde hacía muchos meses. Tengo que anunciar aquí que desde el Partido Popular hemos solicitado los informes policiales en los que nos consta que se habla de bandas juveniles y que se tenía conocimiento de las mismas, cosa que negaron públicamente. No vamos a entrar en detalles para no dar pistas a nadie y por prudencia, pero tenemos constancia de que esto es así. Por lo tanto, primero, el culpable es usted por negar la evidencia durante más de 2 años. Culpable es Lores por su incapacidad para escuchar a la gente que venía avisando, a los vecinos, a los hosteleros. Todos nos decían que se estaba generando un problema que iba a ir a más y usted, señor Lores, lo negó porque no lo quiere ver. En segundo lugar, por ignorar los informes policiales que venían avisando de la presencia de bandas organizadas, que venían avisando de que los problemas de convivencia habían traspasado una raya más. Y, en tercer lugar, por su incapacidad y no tener fuerza ni ganas para tomar medidas correctoras en su momento. Y, en cuarto lugar, por esconderse después de 14 días de mentirle a los pontevedreses. El Gobierno del BNG, con Lores a la cabeza, debería asumir responsabilidades y en temas tan graves como los de seguridad, en los que no se ha hecho nada en los últimos años, a pesar del agravamiento de la situación, es nuestro deber y responsabilidad como único partido que le da importancia a la seguridad ciudadana, que forcemos la convocatoria de este pleno. Que los únicos que hemos venido avisando desde hace años de que iba a haber una desgracia y hemos dado las medidas correctoras somos los del Partido Popular, y que Lores y el BNG han demostrado que no tienen ni fuerza y, lo que es peor, ni ganas, ni capacidad, ni la intención de resolver estos problemas que pueden seguir yendo a más. Es por eso que desde el Partido Popular hemos propuesto mejorar el presupuesto de los servicios sociales, mejorar el presupuesto de la policía local, tanto en recursos humanos como en recursos materiales, mejorar el presupuesto de los servicios sociales, y eso solo se puede hacer a través de los incrementos presupuestarios que no han traído, lamentablemente, los presupuestos recientemente aprobados. Hemos solicitado la creación de un Consejo de Seguridad Ciudadana para que participe la ciudadanía y, finalmente, hemos solicitado que se reúna todos los actores implicados, en el que se escuche las aportaciones de todas las fuerzas políticas que representamos a los pontevedreses en el Concello, en el que se escucha a las cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado y en el que se dé voz a los pontevedreses a través de las asociaciones de vecinos, de comerciantes, hoteleros y demás afectados. Miren, Pontevedra es todavía una ciudad, ya voy terminando, gracias por el tiempo, segura. Es una ciudad con graves problemas de convivencia, sí, en determinadas zonas que de momento están acotadas a Campolongo, Plaza de Herrería, Barcelos, Casco Histórico y alguna que está empezando a agravarse como Monteporreiro. Pero esos problemas de convivencia pueden ir a más. Cuando existen estos problemas de convivencia, van a más. No podemos dejar que estos problemas de convivencia ni se expandan ni se multipliquen, generando problemas graves como el que vimos recientemente. Por eso, desde el Partido Popular creemos que hay otra forma de hacer las cosas, la forma en la que se defienda al ciudadano y se ayude a aquel que lo necesite, una forma de hacer las cosas bien, no negando los problemas, para que los pontevedreses puedan pasear sin preocupaciones, y para ello hay que cambiar muchas cosas. Con un Lores agotado, escondido, que no escucha, que está encerrado en su despacho, que no tiene empatía con la gente y que desde luego niega el problema, lamento decir que lo que podemos ver de aquí adelante son más problemas de convivencia y que sin duda derivarán en problemas más graves. Hay que tomar cartas en el asunto, hay que tomar medidas. Y en este momento no veo a Lores con la fuerza, con las ganas y desde luego, sinceramente, con el interés de intentar resolverlos. Y estos problemas de convivencia van a más. Lo avisamos, lo dijimos, no quisieron verlo y ahora tenemos lo que tenemos. Muchas gracias. Muchas gracias. Agradezco. Recorto na seguinte. Gracias. Moito mellor, moitísimo mellor. Señor Fuentes ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Eu, despois de escoitar a intervención do señor Domínguez, hoxe impostadamente moderado despois das súas declaracións incendiarias das últimas semanas, chego á conclusión de que o alcalde ten que dimitir porque Pontevedra é unha cidade segura, que basicamente como empezou a súa intervención e como a rematou, pedindo a dimisión do alcalde e afirmando que Pontevedra é unha cidade segura. Eu niso coincido con vostede, Pontevedra é unha cidade segura. O que me ten que explicar vostede é como en 20 días, desde que se produciron estes graves incidentes na Praza de Barcelos, en 20 días vostede pasa de dicir que Pontevedra hoxe é unha cidade insegura na que a un xa se lle acoitela cando pasea pola tarde polas súas rúas, a dicirnos hoxe que Pontevedra é unha cidade segura. Aclárese, ou é segura ou é insegura, ou pida a dimisión do alcalde porque vivimos nunha cidade insegura, ou compartimos, efectivamente, que Pontevedra é unha cidade segura que ten algunhas cuestións que temos que abordar entre todas. Por tanto, este pleno é un exercicio de tremenda irresponsabilidade por parte do Partido Popular. E é un exercicio que non é aillado e que, desgraciadamente, teño que dicilo aquí. Eu hoxe vexo a 11 concelleiros do Partido Popular sentados neste pleno dun partido que é estructural e que foi a base, xunto co Partido Socialista, do desenvolvemento democrático de España nos últimos anos, entregado a unha estratexia que non é aillada de Pontevedra. De Trump a Santiago Abascal, pasando por Rafa Domínguez, hoxe xógase coa seguridade cidadá a cambio de votos. Vostedes non teñen ningún problema en utilizar algo tan básico e tan esencial como é a seguridade cidadá para intentar arrapañar unha serie de votos que nos seus soños lle poderían permitir algún día chegar a ser alcalde de Pontevedra, algo que sabemos que nunca acontecerá. Por tanto, o primeiro que lles temos que pedir desde o Partido Socialista é responsabilidade. E mire, nesta cidade e neste pleno hai dúas cuestións que temos que abordar. Primeiro, se Pontevedra é unha cidade segura ou insegura, e, en segundo lugar, problemas de convivencia que podan existir nesta cidade. E Pontevedra, xa o digo eu, Pontevedra é unha cidade segura, afortunadamente é unha cidade segura, das máis seguras que hai en España e dentro de España, sendo España un dos países máis seguros que existen a nivel mundial e a nivel internacional. E iso é bo que a cidadanía o saiba e que a cidadanía teña constancia diso, que é iso que nos din todos os datos e todas as estadísticas oficiais. E en segundo lugar, temos que decidir si en Pontevedra hai ou non hai determinados problemas de convivencia. Que sí que os hai. E non foi vostede, señor Domínguez, nin foi o Partido Popular o primeiro partido que trouxo a este pleno este problema. Hai un ano e medio xa, en xaneiro do ano 2024, o Partido Socialista trouxo a este pleno unha moción pedindo que o Concello adoptase medidas ante problemas de convivencia, non de seguridade, problemas de convivencia que se estaban producindo en determinadas zonas da cidade. Concretamente, naquel momento falábamos da Praza de Galicia e de Augusto García Sánchez, hoxe, e da Ferrería, hoxe extendidos tamén á zona de Santa Clara, á rúa Sarmiento, por certo, incluso a dous edificios que xestiona vostede, como son o Arquivo Provincial e o Museo Provincial, nos que non lle vexo solucións máxicas para abordar ese asunto tamén dentro das súas competencias. Pero esos non son problemas de seguridade, son problemas de convivencia, de persoas que na rúa consumen alcohol, consumen drogas, que teñen algunhas refeitas entre eles, que verbalmente tamén se dirixen aos veciños en termos que non son adecuados e que xeran, eso sí, unha percepción de inseguridade ou de falta de seguridade na cidadanía. Percepción que vostedes hoxe apoian aquí e vostedes hoxe exaxeran aquí e aproveitan para intentar dicirnos que Pontevedra é unha cidade insegura. E ese sí que creo que é o problema que hai que abordar na cidade. Un problema que vostedes meten no mesmo saco que unha pelexa a coiteladas entre bandas organizadas polo trapicheo e pola venta de drogas en Barcelos, un problema grave, pero afortunadamente puntual e que, en fin, eu non recordo algo parecido na cidade nin nos últimos tempos, nin creo que se vaia a producir próximamente de novo. Méteno no mesmo saco que todos eses problemas de convivencia que sí existen na rúa e onde aí sí que creo que o goberno municipal do BNG pois anda algo lento e, desde logo, decidiu unha estrategia que eu non comparto, que é mirar para outro lado e facer ver que non hai un problema, apoiándose en que non é un problema de seguridade, cando realmente sí o hai, a cidadanía o está percibindo e a cidadanía está reclamando solucións, pero con respecto a este problema de convivencia. E claro que hai unha percepción de falta de seguridade por parte desa cidadanía, porque un non sae á rúa coa mesma tranquilidade da súa casa si diante do seu portal hai xente consumindo alcohol, drogas, insultando a todo o mundo que pasa por alí cada día que sae da súa casa, que si non o hai. E, por tanto, ese sí é un problema que temos que abordar, moi delicado, pero é un problema que temos que abordar con responsabilidade, con consenso entre todos e sin tantos focos, nin tanta presencia, nin tanto impacto mediático como o que pretende vostede. E a proba do 9 voulla poñer, señor Domínguez, hoxe neste pleno, para saber si vostede cree que o alcalde de Pontevedra ten que dimitir ou non ten que dimitir por culpa destes acontecementos. Mire, en Galicia hai unha única cidade que vostedes gobernan con maioría absoluta, só unha, afortunadamente, que é a cidade de Ferrol. E, sin ir máis aló, a Voz de Galicia publica o 6 de xuño que as rúas de Ferrol rexistraron polo menos 10 pelexas multitudinarias nun ano, con armas blancas, coitelos, katanas, pistolas, fouces, cadeas, todo tipo de armas blancas. Todo tipo de armas blancas. Incluso, non Carmen Fouces, non, fouces, fouciños. Incluso na última semana, o 17 de xuño, publica a Voz de Galicia tamén que un tiroteo deixa unha bala incrustada nunha cristaleira da Delegación de Facenda de Ferrol. Ferrol goberna o Partido Popular con maioría absoluta. Ten que dimitir o alcalde de Ferrol por estes feitos, señor Domínguez, do seu partido? Ou non ten que dimitir? Eu creo que non, como tampouco creo que teña que dimitir o alcalde de Pontevedra por estes feitos. Creo que ten que traballar e que ten que centrarse efectivamente nestes problemas de convivencia que dicía hai un momento. Sabes cal é a diferencia? En que en Ferrol, e xa non lle digo socialistas ou outros partidos políticos, o seu partido decide ser responsable e decide colaborar co goberno de España e colaborar co resto de formacións políticas para abordar un problema de seguridade ou de convivencia, neste caso de seguridade, parece evidente que sí teñen alí. Aquí vostede decide mercadear coa seguridade cidadá a cambio de votos. En definitiva, decide facer campaña electoral coa seguridade cidadá. E aí a nós, desde logo, non nos vai encontrar. Se quere traballar de verdade, se quere buscar acordos e transformacións políticas e si quere que con responsabilidade abordemos o problema de convivencia que temos cada vez maior nesas zonas da cidade, desde logo sí que nos vai atopar. E o mesmo lle digo ao goberno municipal do BNG e remato xa. Non gañamos nada mirando para outro lado, sentémonos e falemos de verdade, porque ignorando o problema non desaparece e o único que lle estamos facendo é dándolle alas ao discurso ultradereitista e ao discurso desta xente do Partido Popular que pretende convertir esta cidade nunha cidade insegura e co medo da xente poder sacar máis votos nas próximas eleccións municipais. Creo que non o merece Pontevedra e desde logo non o merece todos e todas os que queremos que vivimos nunha cidade segura na que queremos seguir vivindo. Nada máis e moitas gracias. Todos, sempre de verdad. Moitas grazas. Señora, sí que dixo. Señora Villaverde Pego ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Decía xa no seu tempo Napoleón: se queres que algo se resolva, nomea un responsable. Se queres que se demore no tempo, nomea unha comisión. E iso é o que pretenden facer vostedes, señores e señoras do Partido Popular, marear a perdiz eternamente para crear alboroto, ruido, enluxar, xerar malestar e, podendo ser, non resolver nada, porque que non teñen nada que ofrecer. Entón o que buscan é marear a perdiz, porque é o que saben facer, nada máis. Pero nós, señor Domínguez, somos de actuar. Por eso nomeamos responsables, por eso creamos unha Dirección Xeral de Seguridade Cidadá e nomeamos un responsable, un director xeral de Protección Cidadá. Por eso temos nomeado un magnífico xefe da Policía Local, dous profesionais que nos din cando é necesario convocar a Xunta Local de Seguridade, que fan uso periódicamente cada 15 días da mesa de coordinación policial para tratar todos os asuntos que se presentan no día a día, que son moitos variados e que van fluctuando no tempo. Pero eles son os que deciden. E que fai o Partido Popular? Pois que nos ofrece? Tráenos vostedes aquí a creación dun grupo de traballo, no que estean todos os partidos políticos con representación no Concello de Pontevedra e os axentes sociais implicados, que supoño que decidirán vostedes chegado o momento cales son e cales non, para o estudo, atención, estudo, análise e realización de propostas correctoras para atallar os problemas de convivencia e inseguridade cidadá. Nada máis e nada menos, señores do Partido Popular case nada. Con isto é que eu creo que xa poderíamos mandar para casa a máis da metade da plantilla da Policía Local, porque que xa vén Rafa Domínguez e Pepa Pardo a explicarlle á policía o que teñen que facer, como teñen que facelo e cando deben facelo. Eso é o que quere facer o Partido Popular. Xa está ben de tanta arrogancia. Porque eso non só é arrogancia, señor Domínguez, eso é falta de respeto polo traballo da policía local, falta de respeto pola profesión dos policías locais e das policías locais. Efectivamente, porque vostedes que pensan? Que cando aquí se detecta un piso onde se vende droga é porque baixou a súa paloma do Espírito Santo a decir que se vendía droga alí? Cando resulta que hai vixilancia e hai patrullas na praza de Barcelos e se detecta inmediatamente e se collen os culpables, é porque pasaban por alí por casualidade? Ou acaso creen que cando se eliminan núcleos de trapicheo é tamén por sorte? Non, é porque hai xente, por certo, maioritariamente da Policía Local de Pontevedra, que está traballando durante meses para encontrar información, para tirar do fío, para encontrar probas, porque eso leva tempo, eh? Non se soluciona así nun grupo de traballo de forzas políticas. É que eu non estou aquí, eu non son policía, eu non sei facelo. Na Policía Local de Pontevedra fano e fano moi ben, porque eu nunca dixen que na Policía Local de Pontevedra non se facía traballo en seguridade cidadá. Están vostedes moi equivocados, terxiversan as miñas palabras. O que dixen é que é competencia exclusiva da Policía Nacional, pero nós participamos e colaboramos por encima das nosas obrigas coa Policía Local e así nos lo trasladan, porque somos un exemplo de coordinación con respecto a moitas das cidades do Estado. E ese é o traballo que ten que facer a Policía Local, que, por certo, está facendo dunha maneira espectacular. E vostedes o que fan, insisto, é faltarlle o respeto unha e outra vez. E solamente hai que escoitar as súas declaracións nos últimos días para darse conta, porque que chegaron, e neste pleno acaban de poñer en entredito, as palabras do xefe da Policía Local, cando di que nin hai constancia, nin teñen constancia polos seus medios, nin por parte da Policía Nacional, de que haxa bandas organizadas. Pero claro, vostedes din que o xefe da Policía Local de Pontevedra minte. Eso é o que din vostedes. Insisten unha e outra vez que non fan ben o seu traballo. Pensan que non se fai nada en seguridade cidadá. Pénsano vostedes, eu nunca dixen tal cousa. Incluso se atreven, que hai que ter valor, hai que ter valor, incluso se atreven a decir que o operativo, un operativo, o máis complexo e elaborado milimétricamente para este multiesport de triatlón é improvisado. O sea, se atreven a decir que é improvisado porque resulta que non lle gusta aos señores do Partido Popular, a señora Pardo e ao señor Domínguez, resulta que non lle gusta onde aparcan os coches das patrullas a policía para facer o cambio de quenda. Considera que é máis apropiado outro sitio, a Iglesia do Burgo, pois resulta que non lle gusta. E entón é improvisado. Hai un centro de mando neste momento na xefatura da policía, donde hai inspectores que saben de memoria que persoa está en cada crossing points, cantos hai, a que hora hai que abrir algunha das 4.000 valados que están postos ao largo dos percorridos, donde está Viaqua, donde está a moto, donde están as ambulancias. De memoria, señor Domínguez. Eso é traballar durante meses e o resto do equipo da policía traballando milimétricamente. Entende que nos felicitan todos os que están na xefatura, nos felicitan por ese traballo, pero a vostedes parécelle improvisado. Mire, por favor, xa está ben de faltar o respeto á Policía Local de Pontevedra, que, insisto, está facendo un traballo espectacular. Espectacular. Pero, bueno, xa sabemos como é o Partido Popular, palabras grandilocuentes, poñerse na foto para sair ben, pero despois Todo fai mal a policía local. Na foto poñémonos todos moi guapos e grandes palabras grandilocuentes. Pois mire, nós xa temos comisións para falar disto. Xa hai comisións, nomeadamente a de Benestar Social, que, por certo, non fan moito uso dela para falar destes temas, tamén llo teño que decir. Así que deixen de marear a perdiz creando grupos e comisións duplicadas, deixen facer o seu traballo aos profesionais que son os que saben e deixen de poñer paus nas rodas a quen quere buscar solucións para esta cidade. Moitas grazas, señora Villaverde. Señor Domínguez, ten a palabra. Cómo me gusta ver a la responsable de Seguridad Ciudadana defender tan profundamente a la policía local cuando lleva años atacándola desde este ayuntamiento, años maltratándola cuando no se reúnen con los sindicatos para hablar de los diversos problemas. Señora Villaverde, nosotros nos reunimos con la policía local y la policía nacional y desde luego lo que nos trasladan es completamente distinto. Por eso, bienvenida al club, bienvenida a que alguien del BNG defienda los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Estoy profundamente agradecido. Le faltó nombrar a la Guardia Civil, es una pena. Pero de verdad que me encanta este cambio de posición y si para eso sirvió ya el pleno extraordinario, ya es bueno que alguien del BNG, como usted, defienda públicamente a los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Se lo agradezco profundamente. No es lo que dicen del trato que han recibido durante los últimos años, del déficit de material, del déficit de recursos humanos. Por ejemplo, podemos hablar, si quiere, aquí de cómo ha tenido que irse a otro ayuntamiento el antiguo jefe de policía local y si quiere debatimos los motivos, señor Lores, porque lo sabe usted perfectamente. Si quiero debatimos los motivos, porque los conocen perfectamente. El jefe de policía local se ha tenido que ir. Bueno, y sabemos por qué. Por lo tanto, no será tan bueno el trato a la policía local por parte de la concejala responsable. Segundo, cuando decía Napoleón que haga una comisión o responsable. Si responsable es roza lo inútil, a lo mejor es mejor una comisión. Porque cuando alguien dice, porque cuando alguien dice que la policía local no tiene competencias en seguridad ciudadana, siendo concejala de seguridad ciudadana, tenemos un problema. Yo creo que ahí tenemos un problema. Por lo tanto, cuando la concejala de Seguridad Ciudadana ataca a la policía reiteradamente, echan, y voy a ponerlo entre comillas, al antiguo jefe de la policía local, no cubre las bajas que tienen de policías locales, el número de policías es absolutamente insuficiente, no da recursos y los presupuestos no se incrementan, a lo mejor tenemos un problema con la concejala de Seguridad Ciudadana. Ese es un problema. Segundo punto, señor Puentes, y no quiero hablar mucho del señor Puentes, pero es que me veo obligado. Yo entiendo que usted esté excitado por su recién nombramiento, por el cual le felicito. Pero lo primero que debía hacer, y sus primeras declaraciones públicas, deberían ser, y lo digo sinceramente, las de pedir perdón. Pedir perdón como miembro del Partido Socialista por la corrupción generalizada en su partido. Yo entiendo que el bloque también es cómplice de esta corrupción generalizada y no les gusta, pero si me permiten estoy en el uso de mi palabra. Segundo, pedir perdón, exigir a sus compañeros que devuelvan lo robado, todo el dinero robado a los pontevedreses y a los españoles, a todos, yo lo exijo. Tercero, exigir inmediatamente que devuelvan lo robado. Tercero, pedir perdón a todas las mujeres por el bochornoso espectáculo que tenemos. Y tercero y último punto, exigir que el que falta de la banda del Peugeot, que ya van 3 de 4 de disposición judicial, se entregue y entregue el gobierno y se entregue y diga todo lo que sabe, porque es lo que falta. Porque si usted es cómplice del sanchismo, y entiendan esto, la semana pasada hubo un pleno para debatir, lo tengo que decir aquí porque ustedes no vinieron, no pudieron debatir en este tema. Ustedes se fueron, no quisieron venir, entonces, ustedes son cómplices. Entonces, las primeras declaraciones debían ser esas, pero como no lo son, voy a analizar otras declaraciones, y son las del subdelegado del Gobierno. Y últimamente llevo una racha de declaraciones que son así como un poco complicadas, ¿eh? Desde luego, no vamos a hablar de las otras que pidió perdón, y entonces ya no vamos a hablar, pero vamos a hablar de un titular que dice que esto no puedo asegurar que no vaya a volver a suceder porque solo se puede evitar en Corea del Norte. Eso es lo que dijo el subdelegado del Gobierno en la provincia de Pontevedra, diciendo que solo se podía evitar en Corea del Norte. Esa es la aportación que da el delegado del Gobierno, que negó reiteradamente que pasase todo esto. Y les voy a acabar diciendo una cosa. Se veía venir. Y está claro que ustedes no lo quieren ver. Pues ustedes sabrán si lo quieren ver o no lo quieren ver. Está claro que ustedes no hablan con el comercio ni con los vecinos de las zonas implicadas que no ven los problemas. Está claro que ustedes no lo quieren ver. Si ustedes no los quieren ver, yo no puedo decir nada más. Nosotros vemos el problema. Cuando un médico avisa, no fumes que puedes tener una enfermedad, si sigues fumando y no quieres ver el problema es del paciente, en este caso el problema va a ser de todos los pontevedreses, porque los responsables del gobierno y los que lo sostienen no quieren ver el problema de convivencia que hay. Y este problema de convivencia se va a trasladar en problemas de seguridad. No lo dice el Partido Popular, lo dicen esas respetadísimas cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado que salieron al día siguiente diciendo Pontevedra es segura, pero si no se hace nada, si sigue así, va a dejar de ser segura. Por lo tanto, vamos a intentar evitar problemas mayores y vamos a, entre todos, que es lo que nosotros proponemos, buscar soluciones. Por cierto, la Policía Local y la Policía Nacional están invitadas a este comité para hablar y para escuchar. Solo pedimos que escuchen, es lo que faltaba. Pero bueno, muchas gracias. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Esta é a mellor demostración do que lle preocupa ao Partido Popular de Pontevedra a seguridade cidadá, que dos escasos minutos que ten o señor Domínguez para falar, a súa réplica, en vez de falar de seguridade cidadá, fala dos informes da Garda Civil que apuntan a determinados comportamentos evidentemente delictivos por parte de xente que, por certo, está expulsada do Partido Socialista xa. O día no que vostede condene a todos os corruptos e os puteros que tivo e ten no seu partido e os expulse, ese día daralle leccións aos demais partidos políticos. Ese día, sí, a todos os puteros condenados ao seu partido e a todos os corruptos condenados ao seu partido, incluído a súa propia formación política condenada por corrupción. Sí. A única de España, a única. Ese día de hai eleccións. O resto de días calen a boca e miren o exemplo do Partido Socialista, que cando detecta casos os expulsa e os bota. E ahora vamos falar de seguridade, que é o que dixo que vostede quería traer este pleno. Vale? Pero leccións de puterismo, míreas na súa casa se quere, na nosa, desde logo, ningunha, porque aquí son expulsados todos. E en segundo lugar, con respecto ao problema que hoxe nos trae aquí. Señor alcalde, eu non sei se ten un problema de escoita, de percepción do que dixen eu, ou lle sentaron mal as vacacións e ven revenido a este pleno. Pero, desde logo, eu cando lle digo que falemos de verdade, dígolle que nos sentemos, non que vostede minta, que entendo que é o que vostede interpretou, dígolle que nos sentemos de verdade a falar e que abordemos dunha vez por todas este problema de convivencia que eu creo que sí que existe nas rúas de Pontevedra en determinados puntos da cidade e que se incrementou no último ano desde que o Partido Socialista trouxo esta moción a este pleno e que a cidadanía, independentemente da súa ideoloxía política e independentemente de a quen lle vote, creo que sí ten esta percepción. E é bo que sexamos conscientes de que iso é así, porque na medida na que entre vostedes e nós, que creo sinceramente que somos os que temos un pouco de sentido común nesta cidade á hora de poder abordar un problema como esta, non nos sentemos, non falemos e non cheguemos a entendemento para saber como se pode abordar, dámoslle alas ao discurso da ultradereita, que é o que trae o Partido Popular a este pleno. E dámoslle alas a ese discurso no que unha vez máis se nos di e se nos vincula un problema de seguridade na cidade con atención social, é dicir, un problema de seguridade na cidade con pobreza, condenando a xente sen recursos a ser os apestados e os que, según vostedes, provocan problemas de convivencia na cidade. Porque nunca me fala de inseguridade na cidade vinculada á xente que ten cartos, ou vinculada á xente que non é usuaria dos servicios sociais, ou que, segundo vostede, debería ser usuaria dos servicios sociais. Iso é aporofobia, iso é ultradereita, e iso é o que nunca debe facer un partido como o seu, que se entende que é un partido sistémico neste país e dos que debería soster o sistema democrático como fixo nos últimos 40 anos. Hoxe, desgraciadamente, lonxamente apartado dese centro político. Fala vostede do comercio e da hostelería, pero que pensa unha persoa que ten un comercio nesta cidade, que ten un hotel, que ten unha vivenda de aloxamento turístico, cando escoita ao portavoz do Partido Popular dicir nos medios de comunicación a nivel estatal que Pontevedra é unha cidade na que aún se lle acoitela cando anda pola rúa, pola calle, polas tardes? Canta xente vai querer vir a Pontevedra a pasar un fin de semana? Canta xente vai querer ver si se fía do que vostede di? Afortunadamente, a credibilidade que ten vostede é bastante escasa, por non dicir nula, e entendo que non teña ese impacto, pero vostede cree de verdade que o comercio e a hostelería Poden respaldar as palabras que vostede dixo tan irresponsablemente e facéndonos crer que vivimos aquí pouco máis que nunha cidade tercermundista na que un ten que andar con guardacostas pola rúa ou con chaleco antibalas? En serio, está facendo ese discurso. Entón, que leccións nos dá vostede do comercio, da hostelería, da percepción que existe na rúa ou non existe na rúa? En definitiva, e cando nos fala de máis policía, home, houbo un señor que se chamaba M. Rajoy, que tamén aparecía nos informes da UCO, un señor M. Rajoy, ou da UDEF, ou quen fora quen investigou aquelo naquel momento, que era desta cidade, ademais. Sabe canto se incrementou a Policía Nacional durante os gobernos de M. Rajoy en Pontevedra? Nada, porque descendeu incluso o número de policías. E sabe o que fixo o goberno do malvado Pedro Sánchez nos últimos anos en Pontevedra? Incrementar o número de efectivos da Policía Nacional e da Comisaría da Policía Nacional de Pontevedra. A UPR, que sempre teñen na súa boca e que tamén sacan nas roldas de prensa, que fixo M. Rajoy pola UPR en Pontevedra? Nada. Hoxe, afortunadamente, o subdelegado do Goberno e o comisario provincial da Comisaría de Pontevedra teñen xa elevada esta petición ao Goberno de España, pendente de resolución, e veremos si hai unha UPR, si hai media UPR, pero unha UPR, unha unidade de prevención e reacción, é dicir, máis policías locais para a cidade, como mínimo 15 axentes, como máximo 30, perdón, nacionais para a cidade, que cumplen ese compromiso que nós creemos que é necesario tamén para a cidadanía de Pontevedra. Por tanto, vostedes leccións de nada neste sentido. E en seguridade cidadá, menos aínda. E na modificación de crédito que virá ao pleno posteriormente, no pleno ordinario, da que vostede supoño que votará en contra, hai tamén un acordo incluído nesa modificación de crédito para completar o 100% da plantilla municipal, é dicir, para que os 123 aproximadamente efectivos que ten a Policía Local na relación de postos de traballo do Concello de Pontevedra sexan cubertos ao 100% durante os próximos meses e tamén a Policía Local teña máis efectivos para axudar e para loitar e para previr con estes problemas de convivencia que temos nas nosas rúas. Pero eso é traballar, eso significa sentarse, significa falar, significa dialogar, significa chegar a entendementos e logo significa votar neste pleno. Vostede prefire incendiar a rúa, incendiar este pleno, incendiar esta cidade e logo votar en contra das medidas que plantean precisamente o que vostede de boquilla di que quere que se faga nesta cidade, que é reforzar a policía local de Pontevedra. Nós non imos participar máis deste circo, ni desta estrategia na que vostede pretende incendiar a rúa por tanto, nós imos votar en contra deste instrumento para nós absolutamente inútil que trae, que é ese grupo de traballo no que remexe pobreza, inseguridade, convivencia e todo o remexible posible para intentar convencernos de que vivimos nunha cidade perigosa. E si planteamos, e o veremos no próximo pleno, no pleno ordinario, unha proposta que nós entendemos que é máis razonable, que é esa comisión especial do pleno, que aí sí hai é un órgano estatutario, un órgano regulado, aprobado por este pleno, e un órgano que de verdade pode servir, pero non para tallar a falta de seguridade, para tallar a os problemas de convivencia que sí existen en determinados puntos da cidade e que temos que entre todos con responsabilidade afrontar. E aí sí que nos van a topar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Puentes. É que como límite o doble do tempo adxudicado. Por eso lle comentei ahora. Díxome o señor Puentes que fale en serio de cuestións de seguridade. E eu, a min, son unha persona que me gusta levar a vida con certa optimismo, pero cando falo de cuestións de seguridade falo en serio sempre. É o que lle dixe. E cando nos reunimos coa Xunta Local de Seguridade, pois eu pregúntolle cales son as alternativas a estes problemas de convivencia, que me dean solucións, si hai outras solucións, que se está facendo no mundo ante unha situación de inseguridade. E pódolle asegurar que todo o que propoñen as forzas de seguridade que controlan perfectamente o tema, pois é o que hai. Falar o que se queira, en serio sempre, de cuestións de seguridade. Demagoxia non, e en todo caso alternativas viables e factibles, que se vexa onde está ese risco cero. Nós conseguimos o risco cero en accidentes mortales na ciudad. Risco cero en ese tipo de cuestións é moi complicado. Pero se hai alguén que ten unha solución, estamos dispostos a poñela en práctica. Nese sentido, eu sempre falo en serio. E nalgún momento entendín, que ao mellor me equivoquei, que me decía que falara en serio non sei que cousa. Sempre falo en serio en cuestións de seguridade e de outro tipo. Logo despois me gusta o cachondeo como a todo mundo, porque hai que ser felices, non estar amargados toda a vida. Moitísimas grazas. Ten a palabra a señora Villaverde. Grazas. Señor Domínguez, dixo tantas faltadas na súa intervención, tantas que non sei por onde empezar. Entón, vou a ir á raíz deste problema. E eu non sei a quen queren enganar. Non sei a quen queren enganar, porque que todo este drama que están montando e esta bola de neve, está claro, clarísimo, que é unha estrategia do Partido Popular naquelas cidades que non gobernan para facer ruido, para luxar, para desprestixiar, porque non saben facer outra cousa. E en Pontevedra non saben facer outra cousa, non teñen ningunha alternativa ni ningún proxecto. Entón téñense que dedicar a eso. E fano, e é unha estratexa a nivel de todas as cidades nas que non gobernan. E está clarísimo, solo hai que ir á hemeroteca. Mire, vostede, Santiago de Compostela. El portavoz del PP de Santiago, Borja Verea, ha presentado este lunes un plan de choque contra la delincuencia. Santiago, la urbe gallega más insegura. Reacción política contundente. 100 nuevos policías locales. A Coruña. El PP de A Coruña reclama recuperar la policía de barrio ante el aumento de la delincuencia. E di no seu interior: en los últimos días hemos podido leer en los medios noticias de atracos a taxistas con arma blanca o robos continuos en todo tipo de comercios. Estos datos son alarmantes e evidencian un problema de seguridad ciudadana na Coruña tamén. E resulta que en Lugo, oh, que casualidade, que tampouco goberna o Partido Popular, el PP de Lugo urge medidas para frenar la conflictividad en A Milagrosa y Barrio Feijó. Lamenta que PSOE y BNG rechacen la creación de un consejo local de seguridad e insta al gobierno de Sánchez a mejorar las condiciones de los agentes. E resulta que seguimos e imos a Ourense. E en Ourense que din? El PP urge una batería de medidas para atajar la alta criminalidad en Ourense, la alta criminalidad en determinados barrios de Ourense. Piden pleno extraordinario abierto a los vecinos, cámaras de videovigilancia en las calles, un plan para reforzar las plantillas de policía local y policía nacional. Falan de que a alta tasa de criminalidad en Ourense, un 10% por encima de la media gallega e un 14% máis de la media nacional. Xunta Local de Seguridade, un pleno extraordinario, plan de seguridade 25-30, videocámaras, reforzar las plantillas de Policía Nacional e Policía Local. E aquí tamén, en Ourense, igual que en Pontevedra, pediron a comparecencia de Marlaska. Todo isto en Galiza, En Galiza, que parece que estamos, non sei, esta é unha estratexia clara, non? Sóalles o que din en todos os sitios, exactamente o mesmo patrón, alí onde non gobernan, claro, porque é a mesma retrónica, cambiando os protagonistas, exactamente a mesma. E cales son as súas solucións? Aquí veñen con propostas, pero eu entendo que estas propostas as levarán a cabo e as executarán alí onde gobernan, non? Quero pensalo, non? Porque para iso están, para buscar solucións, ou eso din vostedes. Eu dígolles que non, pero vostedes din que sí. Bueno, pois que fan? Como decía o portavoz do Partido Socialista, en Ferrol, que é onde gobernan, a única cidade afortunadamente onde gobernan, pois din que las calles de Ferrol registraron, esto decía os periódicos, non vostedes, registraron al menos 10 peleas multitudinarias en un año, armas blancas, lucha entre pandillas rivales, desde pistolas hasta katanas, batallas campales, pelexas multitudinarias que se volven a repetir en plena rúa. Moi ben. E que fai o Partido Popular en Ferrol? Vexamos que fai. Crearon alí unha comisión local de seguridade? Non. Un pleno extraordinario para debater? Ups, tampouco. Non lle dou tempo de convocalo. A nós dounos, a vós non vos dou. Non lles dou. Un grupo de traballo para colectivizar solucións? Non. Está claro, como non fixeron nada, eu entendo que o seu alcalde dimitiría, non? Pois tampouco. Vaia por Deus, o alcalde de Ferrol tampouco dimitiu, porque claro, é do Partido Popular, entón ten unha aura especial. El non pode dimitir. E o mesmo en Madrid, e o mesmo pasa en Madrid, porque que en Madrid estará de acordo comigo en que ten índices de criminalidade bastante superiores aos de Pontevedra, pero bastante, eh? Que alí morre xente, señor Domínguez. Morre xente. Entón, que fixeron en Madrid? Dimitiu o señor Almeida, non? Igual dimitiu esta noite. Onte estaba gobernando. Non sei se dimitiu esta noite. Pois tampouco. En Madrid tampouco dimite ninguén. Pois nada, non sei a quen queren enganar, pero a nós está claro que no, señor Domínguez. A seña de identidade de Pontevedra non é a inseguridade cidadá, non é a peligrosidade das súas rúas. Pontevedra é coñecida internacionalmente pola súa calidade de vida. Premiáronnos a nivel internacional por ser unha das mellores cidades do mundo para vivir, señor Domínguez. Esa é a seña de identidade desta cidade, pola que levamos traballando moitos anos, e que a temos moi consolidada. E vostedes emtéñanse unha e outra vez en desprestixiala e en tratar de manchar a súa imaxe. De verdade, señor Domínguez, como estratexia política, vale a pena facer iso, desprestixiar esta cidade cun fin únicamente electoralista? Merece a pena, señor Domínguez? Eu creo que non, eh? Cando queiran traballar para mellorar esta cidade, cando queiran traballar e construir para que non se repita o que pasou en Barcelos e para que esta cidade siga mencionando ou funcionando, aquí estaremos, señor Domínguez. Pero non conten con este goberno para desprestixiar esta cidade, para destruir o que tanto tempo nos levou conseguir. Así que nós imos votar en contra. Grazas, señora Villaverde Tego. Señor Domínguez, ten 2 minutos para Gracias. Señora Villaverde, lo que desprestigió esta ciudad últimamente no han sido las declaraciones del señor Domínguez. Lo que lamentablemente ha desprestigiado esta ciudad para la hostelería y para los hoteles y el nombre de Pontevedra ha sido unas imágenes que han corrido como la pólvora en todas las televisiones en las que se dice que en Pontevedra ha habido una pelea a cuchillazos. Eso es lo que ha desprestigiado el nombre de Pontevedra, no mis declaraciones, sino que toda España, toda Galicia y toda Pontevedra ha visto lo que sucede. Ese es el problema y eso es lo que yo trato de evitar. Trato de evitar de que vuelva a suceder para que se desprestigie más el nombre de mi ciudad en cuestión de ciudadanía. No son mis declaraciones, repito, no acuse al médico que le dice que no puede lo que puede pasar. Vea usted los problemas. Por lo tanto, lo que desprestigia a esta ciudad son esas imágenes que han estado en todos los telediarios de máxima audiencia y que dicen en Pontevedra pasa eso. Eso es terrible y eso es una terrible imagen para mi ciudad y eso no lo quiero para mí. Por lo tanto, no diga que soy yo el que desprestigia, son las imágenes que usted permite las que desprestigian, porque usted lo permite porque se le avisó y no quiso hacer nada. Por lo tanto, no me eche a mí la culpa de algo que es su responsabilidad. Segundo, ojalá se preocupase más de Pontevedra y no de ver lo que sucede en otras ciudades. Preocúpese un poco más de lo que sucede aquí, que lo que sucede aquí. Por ejemplo, decía el señor Puentes que no va a volver a pasar. En febrero hubo otra pelea a navajazos en la ciudad. No, no fue tan visual, pero en febrero hubo otra. Por lo tanto, no es algo que sea tan anecdótico y es lo que quiero decir. Quiero finalizar con dos cosas. Primero, yo creo que todos ustedes la conocen, pero si no, se lo digo yo, que es la teoría de la ventana rota. La teoría de la ventana rota, me va a permitir que lo lea, propone que el desorden visible y el deterioro en un entorno como ventanas rotas o grafiti pueden generar un clima de abandono que fomenta la criminalidad y otros comportamientos antisociales. ¿Qué quiere decir esto? Que si permitimos pequeños comportamientos antisociales, lo que puede suceder o lo que va a suceder es que vayan a más. Por eso lo que estamos diciendo desde el Partido Popular es: vamos a evitar estos problemas que tenemos de conflictividad y de convivencia para que no vayan a más como estamos viendo que está sucediendo. Vamos a hacer entre todos que no haya problemas de convivencia para que se normalicen, porque cuando se normaliza ese se da un paso más. Eso es lo que proponemos desde el Partido Popular, evitarlo. Y desde luego nosotros tenemos propuestas. Lamento profundamente que tanto el Bloque Nacionalista Galego como el PSOE no entiendan que Pontevedra tiene una conflictividad que puede ir a más. Lo lamento de verdad profundamente para la ciudad en la que yo vivo y a la que quiero. Pero desde luego, si ustedes no tienen propuestas, y lamento que vayan a votar en contra, nosotros sí. Y se las voy a resumir rápidamente y ya termino. Crear la Junta, crear no, hacer la Junta Local de Seguridad, el Consejo Local de Seguridad, porque creemos que es absolutamente necesario y es bueno para la ciudad. Segundo, incrementar y aumentar las patrullas a pie por las calles. Es buenísimo y es disuasorio, lo sabe todo el mundo. Ustedes se niegan reiteradamente. Un refuerzo económico de la policía local y de los servicios sociales, sí, porque ustedes abandonaron los servicios sociales y el Partido Socialista en el mandato anterior los abandonó. Y nosotros nos preocupamos por la gente que más sufre. No hagan ustedes discursos ilógicos. Nosotros nos preocupamos por aquellos que tienen más necesidades. Reforzar los servicios sociales lo pedimos nosotros y ustedes no lo hicieron. Cuarto, creemos que es bueno que haya cámaras de seguridad. Está permitido por la ley, es bueno y es positivo y eso es disuasorio, está perfectamente definido, por lo tanto lo creemos. Y último, la creación de un grupo de trabajo conjunto de todos los partidos políticos, los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, asociaciones de comerciantes y vecinos, porque entre todos ahí podemos sacar conclusiones. Primero, los que no ven y están escondidos pueden ver y pueden entender lo que ve la mayoría de los pontevedreses en las calles. Y segundo, podemos con esas nuevas visiones, con esa nueva visión de aquellos que más sufren y aquellos que están sufriendo estos problemas de convivencia, podemos intentar darles soluciones. No hay a nadie en esta sala que le haya disgustado más la pelea a cuchillazos que a mí. Créanme profundamente. Es profundamente malo para Pontevedra y para la ciudad, pero no me hagan a mí responsable de su absoluta falta de prevención, porque si algo hicimos fue avisarles. Les avisábamos que algo iba a pasar y ustedes ni hicieron nada y, lo que es peor, ahora que ha pasado, van a seguir sin hacer nada. Y eso es malo para Pontevedra. Muchísimas gracias. A votación. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 14. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 11 do Partido Popular. Rexeitase por maioría da corporación. E rematado o punto do orde do día, suspéndese a sesión, vémonos nunha hora. Remátase. Eh? Remátase a sesión. Remátase a sesión. Como te está.